O Salnés segue tecendo lazos coa China. Aproveitando a celebración de Fitur, representantes da mancomunidade, os 8 alcaldes do xeodestino do Salnés asistiron á cea con representantes das principais organizacións empresariais do xigante asiático en España. Son citas que precisamente o que tratan é de unir povos, de unir China e España, neste caso o Salnés, para aproveitar tamén esas sinerxias e ao mesmo tempo eses lazos que poidan ser comerciais. Podemos estar falando do turismo. Para nós o turismo é algo moi importante. Pero máis alá desas alianzas en materia de turismo, o encontro serviu para seguir avanzando no impulso das relacións comerciais en sectores clave para a comarca, como o vitivinícola ou o da conserva. Para nós tamén é moi importante o sector do viño. Somos unha comarca produtora de viño e tamén todo o que se poida axudar á comercialización, tamén queremos estreitar lazos e ao mesmo tempo tamén están moi interesados en produtos do mar, están moi interesados tamén no produto da conserva. Este novo encontro ten lugar apenas 2 meses despois de que as principais organizacións empresariais chinesas visitasen o Salnés. Es una cita que hemos realizado porque hace tiempo cuando visitamos en Galicia hemos quedado hoy precisamente aprovechamos de Fitur para promover cultura gallega para ir a China. Entonces es una oportunidad muy buena, un estrechamiento entre comunidad china con Galicia. Marisco de Galicia es el mejor del mundo, esa canción, encantamos mucho. Y hay gente muy simpático, como amigos todo muy bien con nosotros, sí. Por eso como hoy tengo mucho venir a Madrid a visitar nuestro. O encontro tivo lugar nun restaurante en Madrid onde a comida tradicional chinesa maridou co albariño de Rías Baixas, unha cita que ademais tivo lugar ás portas do Ano Novo Chinés que arrancará o vindeiro día 29 deste mes.